Agradecidos. A verdade que é un verdadeiro orgullo que un domingo ás 12 da mañá estemos todas aquí recibindo a xente que ven de Ourense e que vai a representar a Ourense e xente que ven de outros lugares, non? Un domingo ás 12 da mañá, se hai alguén confundido e pensaba que viña unha misa, unha procesión, por favor indicádelle que está na plaza do lado, pero incluso non fai falta. O digo porque na Praza Maior agora mesmo hai unha concentración fantástica, non? Pero incluso eso tamén é interesante, porque en realidade o importante é ser diversas, non? Eu creo que aquí, nesta palestra hoxe, é a mostra evidente de que diversas, de que xuntas, de que cun fin común somos quen de conseguir algo, non? E o importante non é de onde vimos cada un de nós, non vou a proceder a presentar un por un a todas as compañeras e compañeros que están aquí, porque sería eterno, e dixeronme que tiña que ser moi áxil para deixarlle todos os minutos para falar a Peña Rei, que decía que tiña necesidade de tempo. Pero estamos aquí porque todos e todas temos un obxectivo común. Temos un obxectivo común que é a renovación democrática, non? E, digamos, rematar un ciclo electoral que comezou no mes de maio, aquí neste Concello tamén, recuperando as institucións para a xente. Temos un obxectivo común que é o votar con B ao Partido Popular das institucións, o partido máis corrupto da Unión Europea, e eu creo que eso, só por iso, xa merece a pena, xa paga a pena que todas as que estamos aquí fagamos fronte común e que a Unidade Popular unha vez máis volva a dar unha lección de democracia, non? Estes días que está moi de moda o discurso do medo, o terrorismo, non? A mí gustaríame transmitirvos e dar paso así ás compañeras cal é a sensación que temos os concelleiros e as concelleiras de Ourense en Común aquí neste Concello, non? Fálase de que Venezuela é un sistema de dominación político, non? Fálase de dominación dos medios de comunicación. Ben, pois nós vivimos nunha provincia onde ten un sistema político propio, non? E que ten un nome propio de familia, chamase Baltar, por suposto. Pero no noso Concello, para que vexades cal é o sistema de dominación político, está implementado todo un proceso de captación do poder. O noso Concello, este Concello tan próximo que temos aquí, financia un aparato de propaganda política, non vou a poñer os nomes, todo o mundo sabe perfectamente cal é, e o podedes encontrar en calquera cafetería ou en calquera asociación de veciños da vez. Un aparato de captación, un aparato de propaganda política que transmite a voz do amo, non? E non só iso, as asociacións de veciños desta cidade están desactivadas. A primeira tentativa dunha marea veciñal, digamos, que foi esas asociacións de veciños, están desactivadas, reciben exactamente o mesmo aparato de propaganda política, que é ese medio de comunicación que recibe alrededor de 700.000 euros anuais. E incluso aqueles espazos de agregación simbólica, como é o Club Ourense Baloncesto, que todos estades de actualidade, sabedes o que é, non? Foron cooptados tamén por esta mafia, en certa medida, non? Dominan o 21% do seu capital social e dominan un concepto como de ourensanía. Eu tive que soportar que a persoa actualmente que está sendo investigada por ofrecer traballo a cambio de sexo, a persoa responsable que 25.000 ourensáns estén en paro, a persoa que é fillo da persoa responsable da migración de 200.000 persoas na provincia, a persoa que é responsable de manter a Ourense nesta longa noite de pedra, dixérame que eu non podía decir con orgullo que era ourensán, por non darlle unha subvención ilegal a unha sociedade anónima deportiva que incumpría a normativa europea e que, digamos, mantiña as prioridades de gasto deste Concello nesas pequenas familias, nese sistema de captación e non nas prioridades sociais que é combatir a exclusión social, pagar o comedor de Cáritas a que se deben facturas e tantas outras. Por eso, cando vos digan pola tele, cando escoitedes este discurso de Venezuela, pensade en Ourense que o sistema de dominación político é todavía infinitamente máis represor. E como coido que xa estou me estendendo demasiado, vou a saltar a última parte. A última parte é de que eu na campaña do 20 de decembro non participei porque estaba obsesionado 100% coa política municipal e entendía que a miña responsabilidade estaba aí dentro, non?
todo o meu tempo tiña que ir cara aí. Neste tempo, neste ano, fixemos eu creo que unha labor fantástica aí dentro, con uns recursos ínfimos, pero pasado un ano, por eso estou aquí, non vale de nada que nos estemos aí dentro traballando se non imos conquerindo como círculos concéntricos outras institucións superiores, porque cando o Partido Popular de Ourense vai dar 1,5 millón de euros a unha sociedade anónima deportiva, non é só que lle dé 1,5 millón de euros, é que os seus compañeros en Madrid fixaron un teito de gasto que obriga a que ese 1,5 millón de euros xa non poda ir destinado a pagar o comedor social de Cáritas, por exemplo, ou a renda social básica que están levando cara adiante os compañeros da Coruña. Entón, entendimos que é necesario, inda que estemos esgotados, e eu creo que máis esgotados van estar os compañeros os próximos 15 días, inda que estemos esgotados, é necesario que demos todavía un chanzo máis cara adiante, que tentemos, bueno, dar o que nos queda e conquerir esta cita electoral, en realidade, que a das Cortes Xerais, pero a nós todavía nos queda outra, que será a última, esperemos, polo menos nun tempiño para que nos tempo descansar a todas, que será as galegas. Entón, como esa pinga que cae nun vaso e crea círculos concéntricos, o primeiro círculo é o municipal, o seguinte círculo podría ser o provincial, o seguinte o galego e o último, non, digamos, a nivel estatal. En círculos concéntricos o vaso desborda. Fagamos que desborde, e para desbordar, que mellor que a marea, non? Porque hai marea. Moitas grazas. E sen máis, deixo vos con Pilar Barros, que é candidata ao Senado, Pilar Barros, candidata ao Senado por Ourense. Moitas gracias. Ola, bo día a todas e a todos, e grazas por achegarvos hoxe ata aquí ao acto de En Marea de Ourense. Meu nome é Pilar Barros e unha das candidatas de En Marea ao Senado por Ourense. Neste sentido, gustaríame falarvos moi brevemente da importancia que o Senado ten e debe ter no contexto político no que vivimos. Aos ollos das e dos cidadás, o Senado é unha cámara con pouca relevancia, pero, sen embargo, resulta de vital importancia a hora de realizar calquera reforma política de profundidade, ou mesmo a hora dunha necesaria reforma constitucional, cuxo procedimento exixe as 2/3 partes do Senado e, en segunda instancia, da maioría absoluta. Así, por exemplo, cuestións que vimos plantexando desde En Marea, como pode ser a blindaxe dos dereitos sociais para a cidadanía ou unha verdadeira reforma territorial baseada no dereito a decidir dos povos. Son temas de carácter constitucional para as canles é precisa a maioría absoluta de ambas as dúas cámaras. Para nós, o cambio debe ser estrutural e aquí o réxime ten pensado contar coa Cámara do Senado para bloquear calquera cambio que desexamos facer as forzas futuristas. Desde En Marea vimos defendendo que non nos vale un simple cambio de xestores ou alternancia de nomes e cores. Queremos cambialo todo e para elo é preciso tamén termos esa maioría de cambio no Senado. Ademais disto, que é dun enorme calado, o PP e os socios que poida topar a ocasión, nunhas serán Ciudadanos, noutros o propio PSOE, intentarán bloquear calquera reforma verdadeiramente que proveña do Congreso, van tentar frear no Senado durante meses os proxectos de lei, obrigando a votar meses despois outra vez no Congreso, desta vez con maioría simple. Por isto, o Senado nesta legislatura colle unha especial importancia para conseguir un cambio verdadeiro, porque o Senado debe estar cheo de votos do cambio, de votos da esquerda rupturista, de que fai políticas para a xente e os povos, e que non para as multinacionais que nunca se presentan directamente a ningunhas eleccións. Por iso, pídovos o voso apoio
ao verdadeiro cambio que en Galicia se chama En Marea. Ai Marea! E agora pasovos coa secretaria xeral de Podemos, Carmen Santos. Boas a todos e a todas. Bueno, xa me presentaron, son Carmen, veño de Vigo e quero agradecervos este convite aquí a Ourense. Estou moi contenta e agradecida de estar aquí nesta terra tan maravillosa, sobre todo compartir escenario con estes compañeiros que no persoal e no político son maravillosos e que é un orgullo estar aquí sentada con eles e con elas. Tamén lle quero dar as gracias por estar aquí a compañeiros como Juan e como Carmela, que están sentados aí abaixo, que tamén comparten candidatura de En Marea con nós. E sobre todo porque eu penso que as mulleres temos que dar un paso histórico e seguir dando pasos históricos na política nun mundo que estaba pechado para nós e donde as élites máis rancias e máis conservadoras lles irrita profundamente vernos aquí, e que neso se trata a nosa diferencia, na feminización da política, que estemos as compañeras apoiándonos, pero tamén a nosa forma de facer política. E por iso, para min e para moitas de vos, seguramente é un orgullo haber tido durante estes meses a unha portavoz, a unha voceira tan increíble como Alexandra Fernández, que representa a Galicia e o proxecto de En Marea, e sentimos tamén orgullo de ver mulleres como Carolina, que tamén é das nosas, en debates históricos como do pasado xoves, que por primeira vez 4 mulleres de primeira liña política estiveron falando dos problemas das mulleres e dos problemas deste país, e que amosaron que temos que estar aí, e que amosaron rebeldía e competencia, e non solamente estivo, Carolina gañou o debate. Entón, con máis motivos de temos que agradecer que este aquí con nós, que lembrar as mulleres galegas que tantas loitas teñen dado na nosa terra, sempre sendo invisibilizadas, e que mulleres como a ela, como as que vivimos aquí en Galicia, que temos un sentimento forte pola nosa terra, nos representan a nós e a nosa terra. Dito isto, eu agora quero falar xa desta maravillosa provincia, que é o que máis a singulariza é o seu patrimonio cultural e natural maravilloso, esta xente traballadora da provincia da cidade. E, sin embargo, por desgracia, como xa comentaba o compañeiro Martiño, é máis coñecida polas andanzas do señor Baltar e todo o seu clan dinástico, que está patrimonializando o que é as institucións para beneficiarse, tanto el como a súa familia como os seus amigos, do público, para seguir enchufando e facendo rede clientelar, algo que é absolutamente inaceptable nos nosos tempos para uns políticos, porque por moito que eles digan que ser caciques, hai caciques vos. Para nós, eso é un termo incompatible ca nova política. El di, despois de enchufar a dúcias de amigos para que votaran o seu fillo no Congreso 2010 e saíra vencedor, que el que simplemente axuda os seus amigos e a súa familia, eso non é nada malo, e que eso que o entende todo o mundo. Por suposto, eu tamén, e seguro que vos queredes axudar aos vosos amigos e a vosa familia no que necesiten, pero un político ten que axudar aos seus amigos e os que non son os seus amigos, ten que velar polo benestar de toda a cidadanía, e por iso, como temos que construir unha sociedade igualitaria, é incompatible o caciquismo ca nova política, porque todo caciquismo é inaceptable e é indecente. Dito isto, o que está claro que o que intentan é tapar o verdadeiro problema e drama da provincia, que é o seu envellecemento demográfico. Sabemos que a provincia de Ourense ten a tasa máis alta de envellecemento de toda Galicia, de toda España, e a terceiro lugar da Unión Europea en tasa de envellecemento da súa poboación. O Instituto Galego de Estadística cifra que para 2024 un tercio dos ourensanos superarán os 65 anos, e que van a estar 8 puntos por riba da media do Estado e 4 puntos por riba da media de Galicia. Eso é inaceptable. Queren resignarnos este abandono do público a que isto ten que ser así, pero nós non vamos a resignarnos a isto. Vamos a implantar políticas demográficas novas de emprego, de un mundo rural vivo, de creación dunha cidadanía que non é de segunda,
porque temos que ter os mesmos dereitos os que vivimos nas cidades que os que viven nas provincias do interior, e que temos que loitar por iso. E porque necesitamos esa xente maior para o cambio político. Sin eles, o cambio non é posible, porque esa xente maior, eses pensionistas, son os que conseguiron soster as nosas familias neste drama de desemprego, de precariedade, de recortes, e que por iso eles teñen que acompañarnos, e por iso non é casualidade que nunha provincia como Ourense, donde hai tanta xente maior que vinculan tradicionalmente ao voto de dereitas conservador e inmobilista, apareceu, sin que ninguén contase, un deputado chamado David, que non é casualidade que aparecera, porque nesta rede social que temos en Galicia, xa sabedes que eu veño de Vigo e hai moitos ourensanos en Vigo que non esquecen as súas aldeas e os seus netos veñen a contarlle que aqueles que acusan a Podemos de querer roubarlle as súas pensións, de querer quitarlle as súas casas, e acusan a En Marea de un proxecto que quere romper o Estado e que somos radicais, e lles contan que son o Partido Popular o que está destrozando a sanidade, como vemos na zona do sur de Galicia, que son os que están subindo o IVA, subindo a luz, subindo a agua, precarizando todos os servicios de benestar. Entón xa non lles creen. O señor Feijóo está sendo desautorizado e o señor Rajoy constantemente, e hasta o seu feudo histórico está se rendindo a que se dan conta de que os están enganando. Por iso é tan importante proxectos políticos como este, donde apostamos pola mestizaxe ideolóxica e política, o proxecto de En Marea, donde sumamos forzas como Esquerda Unida, a Nova e Podemos xunto cas mareas municipais, e tamén apostamos pola mestizaxe xeracional, porque o cambio é necesario para os novos, pero tamén para os nosos velliños, porque sin eles o cambio non é posible. E por iso o señor Feijóo está indignado, o Partido Popular están enfadados e doentes porque non poden soportar que os seus votantes agora mesmo os abandonen e non lles crean. E por iso se dan paradoxas de que o máximo representante do Birrete agora se puxo a boina e se dedica a falar a todas horas obsesionado dos catedráticos da Complutense, e de que Pablo Iglesias ou Carolina o único céspede que viron é o da facultade, e que ele é o que representa o rural. Algo que nos deixa perplexos, porque ben sabemos que el do que sabe é de pasear en yates con narcos e pasearse con mafiosos chinos para vender os nosos xeriátricos e os nosos hospitais como se fóramos un país low cost e seguir facendo negocio cos seus amigos. E por iso, por moito que queira enganarnos, non lle imos a creer, e por moito que queira ir do Balbino dos Peares, que se estuvera vivo Neiras Vila, lle quedaría totalmente colapsado de ver o relato de Memorias dun neno labrego versión Partido Popular protagonizada por Feijóo, porque é a cousa máis ridícula que se pode ver actualmente nos xornais, en todas as declaracións públicas que fan. E non poderán enganarnos nin a xente da sanidade, nin aos funcionarios, nin aos empregados públicos, nin aos mestres, nin a xente do común, nin aos nenos, nin aos maiores. Hasta os pequeniños saben que o PP son os mentirosos. E por iso se dan situacións que vos quero contar aquí, que estades no interior, un sector clásicamente vinculado ao Partido Popular, como era o sector do mar, que formaban parte incluso da súa rede caciquil, que se está quebrando absolutamente, e que temos na provincia da Coruña un icono da loita dos mariñeiros do cerco, José Blanco, que levaba toda a vida votando ao PP, e el explicaba que el traballou desde neno, pasou moita fame, só quería ter unha empresa para alimentar a súa familia e que vivir honradamente, e el votaba ao PP porque pensaba que eran os menos malos e que os que máis nos defendían. E que despois destes 4 anos de ver todas as súas fechorías, que se daba conta que non eran solamente os máis malos de todos, nos di textualmente, sino os máis inútiles e os máis ladróns. E por iso agora se dedica a pedir o voto para En Marea, apoiando aos alcaldes e apoiando a Pablo Iglesias, pedindo que ten que ser o noso presidente porque é o que vai a pelexar polo povo. E no momento que lle estamos quitando os votantes do PP nos seus feudos históricos, mostra que este cambio xa non hai quen o pare. E por iso, aínda que vimos o 20 de decembro, que foi a ocasión na que a xente vivimos que votou con máis rabia, pero con máis ilusión ao mesmo tempo, estamos seguros que vamos a repetir os resultados e os vamos a ampliar agora en xuño,
e que esta Galicia de xente traballadora, de xente valente, de xente que loitou polos seus tanto dentro como fora das súas fronteiras, vai a votar polo cambio, porque o sorriso que hai en todo o país, en Galicia se chama En Marea, e se rían de nos o 15M e nos decían que nos presentáramos ás eleccións, aquí estamos e lle demostramos que sí se pode. Polo tanto, vamos compañeros e compañeiras, que vamos a arrasar aquí en a Xunta. Así que hai Marea. Agora vos deixo con un compañeiro aquí tamén histórico, Manolo Peñarrey, que é o presidente do PCDG, e que é unha honra tamén estar aquí sentada con él, e lle damos palabra. Gracias a todas. Moitas gracias a todos. Eu son Manolo Peñarrey, fui médico durante 40 anos e son comunista durante 50 anos. Son comunista porque é o único que se pode ser en esta sociedade. Hai unha revista que se chama O Boletín de Científicos Atómicos, que crearon científicos que traballaron no proxecto Manhattan para crear a bomba atómica, a maioría deles premios Nobel, e esta revista leva na portada un reloxo, o reloxo do Apocalipsis, que simboliza que as 12 é a hora do fin de mundo, dunha conflagración mundial nuclear. No inicio estaba a 7 minutos das 12 en punto. Logo oscilou durante a Guerra Fría. O momento en que estuvo peor foi no momento en que a Unión Soviética acadou tamén unha bomba atómica. Estuvimos entonces a 3 minutos, pero ahora volvemos a estar a 3 minutos, porque hai o peligro de unha guerra nuclear inminente e ademais hai un dato novo que é o cambio climático. O da guerra nuclear, todos vosotros, a pesar de que os medios de comunicación o silencian, sabedes o que pasou en Ucrania, un golpe militar pagado por 6.000 millóns de dólares polos americanos, con francotiradores que disparaban a un lado e a outro, con nazis e yihadistas que logo formaron parte de gobierno sin que ningún gobierno europeo, nin de dereitas, nin mal chamado de izquierdas, o denunciara. Logo hubo o abatimiento do avión ruso, por Turquía. Hubo a morte en un bombardeo por os americanos de ciudadanos rusos en Siria. Hai un cerco da OTAN de toda Rusia e ademais un cerco tamén de China para negarlle as vías de comunicación. Por lo tanto, están provocando a hegemonía norteamericana, que está limitada por os BRICS e por o crecimiento económico de China, a provocar unha guerra nuclear. Esa guerra nuclear, indudablemente, unha guerra mundial sería nuclear e sería o fin da humanidade. E o noso país, que foi neutral durante as dúas guerras anteriores, esta vez será un objetivo primordial, porque temos, e estamos encantados, según Rajoy, unha base americana con mísiles para defendernos de antimísiles dos mísiles rusos. Por lo tanto, ese é un peligro real que eu señalo aquí, porque vamos a celebrar estas elecciones con estos problemas tan graves. Outro problema é o cambio climático. O cambio climático que está señalado xa desde o ano 72 no Club de Roma, é dicir, fai 50 anos, que alentaba sobre o peligro da continuidade deste sistema. O ano pasado, unha reunión en Melbourne, fixeron un análisis e comprobaron que os resultados indicados no Club de Roma prácticamente se cumpriron casi con máximo rigor, incluso por encima. Por lo tanto, estamos con unas expectativas de vida, se non se cambiou o sistema, de moi poucos anos. É dicir, os nosos netos non van a poder ter unha posibilidad de vivir. Outro tema importante que hai agora, que nos repiten todos os días, é o tema da desigualdade. O último é un tema de Oxfam que fala de que as 62 familias máis ricas teñen máis diñeiro que a mitad máis pobre do mundo. Esa desigualdade
que 1% en contra o 99%, xa señalaba un señor que se chamaba Carlos e que se apellidaba Marx e decía que o capitalismo creaba a desigualdad total al acumular riqueza en pocas más e convertir a inmensa maioría de xentes en asalariados e que, por lo tanto, creaba as condiciones para un modelo distinto ao socialismo. Ese modelo hoxe está dentro das nosas posibilidades, pero para eso hai que facer realmente unha campaña importante. Eu creo que unha campaña, sobre todo, para esa maioría do 90% en España e en outros países, que vota por os partidos que son lacayos do 1% para que eles podan seguir enriquecendo ese 1% e limitando os servicios, os privilegios e as condiciones que conseguiron durante moitos anos de loita, é un voto suicida e insensato, e temos que convencer para todos esos sean votos para a nosa coalición. Por fin conseguimos a unidade que perseguimos desde fai moitos anos e agora se presenta en Marea como realmente a única candidatura, a mellor, para poder solucionar estos problemas. Problemas que, aunque eu me referín a problemas mundiales, son problemas que hai que resolver desde todo o mundo, desde Estados Unidos, desde China, desde Sudáfrica e desde Ourense tamén. Eu estou convencido, eu como teño moitos anos e moitas canas, estuve en casi todas as eleccións que hubo como candidato ou como telón de a candidatura. E esta é a máis, eu creo que a máis importante e con máis expectativas de voto para nós. Nos dan as enquisas a seguridade da segunda posición. E en Cataluña, donde vive o 15% da población española, nos dan o primeiro lugar. Eu estou convencido que se traballamos ben, vamos a conseguir o primeiro posto. E David, Sofía, Pilar, María Dolores van a estar seguro en Madrid e acompañados de varios compañeros máis que van a luitar non só para recuperar a sanidade, a educación, as pensións, para loitar contra os recortes que fixeron ao mando de 1%, sino tamén para establecer unha sociedade distinta que alonxe o peligro de guerra e do cambio climático. Estou seguro que eso, e como dicen na misa onde eu non vou, amén. A continuación vai intervenir Anxo, viceportavoz de Antón, de ALGE no Parlamento Galego. Moitas gracias. Moitas gracias, Manolo. Me dixeron que tiña 7 minutos e non teño reloxo. Si podedes, cando chegue o tempo, avisarme dun xeito disimulado, para que non sea moi brusco, empezar a aplaudir, decir hurra, viva, viva, bravo, pois vos lo agradecería, porque non me quero pasar de tempo, que aquí estamos ao borde da hipotimia, nós e vos. Ben, dixéronme que hai 2 días sí, señor. Sí que hai, pero está en Panamá, señora. Sí que hai diñeiro, pero está en Panamá. Moitas gracias. Exactamente. Esas eran unhas poucas cousas claras que temos. Dixéronnos que Feijóo veu hai 2 días, antonte, creo que a rúa, a abrazar unha vez máis o señor Baltar, demostrando que o señor Feijóo e o Partido Popular vai moi en serio na rexeneración democrática e na loita contra a corrupción. Dixo que si ganaba en Marea, que si ganaban as mareas, que si ganaban as mareas de Podemos, que eso significaría unha parálise do país, unha parálise económica do país. Bueno, e o di o señor Feijóo que dende que goberna destruiu
o dobre de empregos que na media do Estado. Aquí destruiu o 16% dos ocupados mentras el gobernaba. No Estado foi a mitad e xa foi unha dura sangría. Destruiu 1 de cada 3 empregos do sector agrogandeiro e forestal. Destruiu 1 de cada 4 empregos do sector industrial. Prometeunos, con aquela maravillosa fusión das dúas caixas galegas, unha caixa de aforros galega, e temos un banco venezolano. A eses venezolanos aos que sirve o señor Feijóo. Tiñamos a oportunidade de, en tempos de crise, ter sectores onde crear emprego e riqueza, e a súa traición ao pobo por venderse ás grandes empresas eléctricas do oligopolio paralizou o sector das renovables neste país. Ningún só megavatio instalado, e a súa incompetencia fixo entrar ao sector eólico nun laberinto xurídico do que será moi difícil sair. Este señor que nos di que as mareas van a paralizar o país foi o causante da situación que están a atravesar os gandeiros galegos do sector lácteo. E este señor nos ven a decir que nos imos paralizar o país. Bueno, cando di isto, señor Feijóo está acabando ca pouca credibilidade que lle chega. Ten menos credibilidade que o señor Baltar cando fala de códigos éticos da Diputación. E tamén dixo, como antes ben decía Carmen, falou de que éramos uns urbanitas que non coñecíamos o rural. Eu personalmente non lle vou contestar ao señor Feijóo porque non me gusta abusar en canto a eso. Pero o que si recordo, non sei se vos tamén, é unha anécdota dunha campaña electoral que tamén abriu nunha explotación láctea o señor Feijóo. Claro, debía de ser dun gandeiro que era simpatizante do Partido Popular, por eso lle abriu as súas portas a xente tan perigosa. E foi a gran pregunta que fixo o presidente da Xunta, foi: ¿por qué las vacas tienen nombre de mujer? Claro, é un gran coñecedor do rural este home. Imaginádevos o apuro do gandeiro, simpatizante do Partido Popular. Bueno, estou cobrando unha subvención, saber que lle contesto a este sin que pareza parvo, non? Bueno, pois sí, hai xente que coñece o rural, nas nosas filas hai xente que vive nas cidades, pero o importante é non ser parvo, non? E o importante non é presumir de ser do rural, facer un concurso de ruralidade nin de ourensanía. O importante é ter presidentes da Xunta e conselleiras que non sean traidores ao seu propio pobo, que non sean desertores do arado acomplexados como son eles, que non se vendan ás industrias e á distribución. Eso é importante. E non ser parvo, tamén. E non estou insultando. Son definicións. E para o señor Baltar, un par de recados que seguro que aquí lle chegan. Seguro que é un espacio aberto e ademais sempre este tipo de xente mandan emisarios. Pois que lle cheguen, que xa lle queda moi pouco, que se estivese, formase parte dun partido verdadeiramente democrático, xa non sería presidente da Diputación, pero que xa que eles non fan o traballo, tenemos que facer nós e quedalle moi pouco ao señor Baltar. E segundo, que eles, e el personalmente, que entende a vida, entende a política como unha tecer relacións de dependencia, subordinación, de que eu douche isto porque eu teño este poder para facerche isto, ti debesme isto porque eu algunha vez fixen isto, que entenden a vida como unha subordinación das persoas en relación ao poder. Tamén hai que decirlle o que te perdes, Baltar, o bonito que é ter relacións de todo tipo, fraternais, sentimentais e incluso sexuais, de igual a igual entre persoas, e que te aprecien polo que eres e non polo que lle podes dar. Ben, porque incluso neste tipo de relacións de subordinación, aqueles que como a él están no poleiro e en teoría están no cumio da pirámide, tamén son dignos de lástima. Ben, temos unha gran oportunidade de
ter o goberno despois do 26 de xullo, temos unha gran oportunidade en Galicia de ter o goberno da Xunta en outono, e temos esa gran oportunidade porque houve un momento no que moita xente, homes e mulleres, decidiron apostar pola unidade superando as diferencias que poidera haber e que lastraron sempre todas as forzas alternativas aos poucos que gobernan. Só había un xeito de que esa minoría impuxese as súas políticas e é a desunión da maioría social. No momento en que apostamos pola unidade e por chegar a mínimos en comuns, empezamos a ganar o futuro. E en Galicia, hai que decilo ben alto, fomos pioneiros nesta política e afortunadamente no Estado desta vez seguíronnos. Ainda non escoito burras, non sei se me chega o tempo. Nos unimos xa hai 4 anos chegando a eses mínimos comuns en torno a 2 eixos fundamentais. Primeiro, a situación de emerxencia social non está a cousa para coñas, non está a cousa para purezas, e sabemos que é mellor unha alianza imperfecta que esas soidades dos puristas que non son útiles para ninguén. Ese era un dos eixos que nos levaron a unirnos. E o segundo eixo que permitiu superar vellos tabúes da distancia entre os mundos, disque do españolismo e do nacionalismo, foi que todos chegamos a un acordo de que defenderíamos o dereito de Galicia como pobo a decidir e a decidilo todo. E nesto non está separado unha cousa de outra. Nós non defendemos bandeiras nin símbolos. O dereito a decidir de Galicia e a capacidade de autogoberno de Galicia é fundamental para o benestar material da nosa xente. Para nós é inseparable. Anúnciame que me queda un minuto. Moitas gracias, Kiki. Ben, pois eses 2 eixos fixeron que nos uníramos. Cada vez somos máis. Temos unha oportunidade, pero tamén temos unha responsabilidade. Temos a oportunidade de derrotar electoralmente o Partido Popular e as súas políticas, pero eso non é o triunfo final. O triunfo tamén nos seguiremos gañando o día despois, porque temos que construir o futuro que soñamos entre todas e todos. E temos que construir o futuro que soñamos e que soñou xente como Manolo Peñarrei e xente da súa xeración que leva moito tempo pelexado en tempos moito máis difíciles incluso. E como leva pelexado, como pelexou o seu pai, que participou e apoiou o Frente Popular, donde tamén houve a unión dos galeguistas e dos non galeguistas, porque era unha situación tamén que así o merecía, e aquela xente, aquelas persoas que para min sempre foron unha referencia, porque sempre falaban de futuro, falaban de avance, falaban de liberación e dos dereitos civis das persoas, dos dereitos dos povos, etc. Foron para nós unha referencia. Por lo tanto, temos esa responsabilidade e témola que facer entre todos. O cambio non remata no 26 de xullo nin en outono. O cambio seguiremoslo construindo entre todas e todos. Moitas gracias, adiante hai Marea, imos a arrasar. E por último, quédame presentar a Sofía, que é a número 2 por Ourense. Nós queríamos en Madrid un goberno progresista, de cambio. Fixemos todos os esforzos para eso, falamos de políticas. Non foi posible. O único bon deso son 2 cuestións. Primeiro, que vamos a aumentar espectacularmente os resultados. E segundo, que é o que falaba eu na campaña anterior, que decía que Sofía estaba en perigo de sair, que tiña que ir mirando a súa situación persoal, e que nos faltou unha semana de campaña para que Sofía saíse. Pois agora temos 2, polo tanto Sofía vai a sair, vai a ser deputada e unha gran deputada en Madrid. Moitas gracias. Boa tarde a todas e a todos. Moitísimas gracias por participar hoxe a todas neste acto de En Marea. É abrallante e é emocionante que vexamos en Ourense tantas xentes cando facemos un acto. E moitas gracias tamén a xente que xa vive en Marea, que xa participa en Marea, antes da campaña, na campaña, despois da campaña. Persoas que dedican xa o seu tempo, o seu esforzo, a súa alegría combativa a participar nesto que En Marea, que xa non lo contaron, que é unha ferramenta. Nada máis, non queremos ser outra cousa, ferramenta para rescatar a persoas e rescatar a democracia
aquí na provincia de Ourense das garras do PP, que tamén coñecemos, que queríamos presentarlles as xentes que nos veñen de fora, pero que lamentablemente somos coñecidas por elas. Das garras do PP ata do agora, porque estamos en pulso, estamos en posición no Estado, en Galicia e en Ourense, por primeira vez, de disputar de hexemonía o Partido Popular. E vos convidamos a todas as persoas a participar todo o tempo desta ferramenta, a non ser só espectadoras, a ser cidadás activas e activistas, como xa vemos. Non é un soño, non falamos xa de implicación, xa vemos a unha cidadanía ourensá activa e activista, acabamos de vela e un intre. Unha cidadanía que xa non convive sumisamente coa corrupción, nin co caciquismo, que xa non quere caer nas súas redes clientelares, que xa non soporta nin consinte máis portas giratorias na provincia. Non deixamos de falar delas, pero é verdade que vamos a retirar da vida pública, da vida política, a Baltarada, unha desas monarquías que non queremos nas nosas vidas. Participamos, as xentes que estamos en Marea, participamos políticamente, socialmente, porque creemos que é posible. É posible un Ourense, unha provincia máis xusta, máis solidaria, máis democrática. Creemos que é cuestión de vontade política, que é cuestión de vontade política, que se fagan políticas para a maioría da cidadanía, para a maioría da social, para mulleres e homes, e non só para esa minoría codiciosa, xa riquísima, pero que non ten límite a hora de roubarnos. Fago mención a ese a favor do que queren falar agora en positivo as xentes estas do Partido Popular. Eu me pregunto a favor de que? A favor do Tratado de Libre Comercio, que acabará coas nosas denominacións de orixe, que acabará co noso pequeno comercio, cos nosas explotacións agrícolas e gandeiras. A favor dese TISA, dese acordo de comercio exterior, que acabará por privatizar o pouco público que nos queda. Elas están a favor deso. As xentes que representan a Ourense deses partidos están a favor deso. Nós temos que estar moi orgullosas de que por primeira vez a nosa provincia fora representada por unha voz libre, de esquerda, galega, ecoloxista e feminista, que simplemente defendera os intereses da maioría social. E máis orgullosas estaremos cando desta volta, ademais de no Congreso, Ourense, a esquerda libre e galega de Ourense, estea tamén no Senado. Xa comezamos. A cidadanía ourensá xa lle dixo non a Baltar. Xa o fixemos. 34.048 votos. Para a consecución do que falábamos, desa sociedade máis xusta, solidaria e democrática na que creemos, desa cidadanía activa e activista, cun sentido comunitario da vida. Nos dicía Eduardo Galeano, o sentido comunitario da vida é a forma máis fermosa de entender o sentido común. E con sentido comunitario da vida nos xuntamos as xentes de En Marea, entendendo este xuntármonos como unha exigencia política, cívica e moral. Como exigencia cívica, política e moral, temos que quitar a Baltar, o PP, a Baltarada e a peperetada toda das nosas vidas. Só brevemente, porque para o noso programa é moi importante. Dous piares fundamentais para ese cambio cando gobernemos.
a defensa do público, dos servizos públicos, da sanidade, da educación, do emprego, da xustiza, da vivenda, das políticas sociais, do ben común, do que é para todas e con todas, e a defensa da igualdade, o feminismo, porque só con igualdade entre mulleres e homes, só con unha responsabilidade compartida de toda a sociedade, esta será unha sociedade millor para todas. E coa denuncia que temos que facer unha vez máis, pasen os meses e pase o tempo que pase, contra as violencias machistas que nos aparcan a metade da poboación dese futuro que queremos para todas. Para todas. Desde Ourense, que xa participou na Marea, que xa está en Madrid, que volverá a Madrid a participar dese goberno no que estaremos. Deixemos xa, porque é mañá calurosa e imposible, coa compañeira Carolina Vescanza, candidata por Unidas Podemos. Bueno, moitísimas gracias por me ter invitado a este acto, moitísimas gracias por estar aquí e vir a escoitar, moitísimas gracias á xente de En Marea, das distintas formacións, e especialmente tamén á xente dos círculos de aquí de Ourense, á xente dos círculos da provincia, que levan vexo a xente coa nosa camiseta. Non vou dicir que é a camiseta máis sudada das camisetas, porque senón logo despois din que temos piollos ou así. Vou dicir que é a camiseta que máis ten pasado pola lavadora nos últimos 2 anos. Moitísimas gracias a toda a xente dos círculos que leva traballando e sacando o proxecto adiante, ese traballo invisible, ese traballo que moitas veces ten cara de muller, ese traballo de todos e de todas que estamos a poñer tanta enerxía por recuperar a nosa dignidade e o noso país. Gracias tamén a xente que está hoxe aquí acompañando a Martiño. Martiño, eu penso que a xente que en Ourense, no Concello de Ourense, deu o paso para diante e entrou nas institucións a decirlles a toda esta xente o que é que se lles vai acabar o chollo, son héroes. Héroes, Martiño, non te coñezo, pero estou segura de que és un héroe se estás aquí e se estás ali dentro dicíndolles á cara o que pensamos todos. Moitísimas gracias. Gracias tamén a Pilar. Gracias a Carmen, gracias a Manuel Peña, é a primeira vez que coincido con él. Manuel é un honor. Antón, xa vai sendo compañeiro de moitas conversas. Sofía, vámonos ver nun sitio moito menos bonito que este. David, ti xa sabes onde estamos e como nos tratan. Moitas gracias. Cando unha está sentada nun lugar como este con estes compañeiros e estas compañeiras, sabe que está no lugar correcto, sabe que non ten metido a pata, sabe que está a formar parte do proceso histórico decisivo, sabe que está no lugar onde se ten que estar, onde está a xente a recuperar a dignidade, os valores e a decencia. E moitas gracias, compañeros, por marcar o camiño. Moitas gracias por poder estar aquí con vos. Gracias a xente de Marea, das distintas organizacións, pero tamén quero lle dar as gracias á xente que non é nin de Marea, nin de Podemos, e que está aquí hoxe, que veo e dixo, bueno, hai un acto destes, vou aquí a ver isto de que vai. A xente que veo a vir, a xente que non ten moi clara cal é a opinión que ten sobre nós, pero que ten moi claro a opinión que ten sobre o que é a decencia na política, sobre o que teríamos que facer co que é de todos, sobre o que hai que facer cos recursos públicos, a todos e a todas as que non sodes nin de Podemos, nin de Marea, nin de ningunha organización, pero viñestedes hoxe a escoitar e a ter o voso propio criterio, a facer a vosa propia composición de lugar, e non polo que din de nós, a todas e a todos os que estades aquí hoxe para escoitar de primeira man. Moitísimas gracias por nos dar a oportunidade de explicar o que queremos para o noso país.
Desa xente hai moita. Hai moita xente que non está activamente na política e que tamén non lle interesa moito. Eu podo comprendelo perfectamente. Porque vivimos no noso país unha historia política que o que dá é vergonza. Dá vergonza ter uns representantes que teñen feito do público e da política o que teñen feito. Eu sei ben que cando nos encendemos a televisión e vemos o que levan facendo, o que fixeron durante os últimos 20, 30, 40 anos, con a confianza de todos nós, hai moita xente que non ten interés nesto. Así que doblemente gracias. Hai moita xente, eu sei ben, que se sinte socialista, defendendo os valores do socialismo, os valores da fraternidade, da igualdade. Bueno, a todos vos, os que sentides socialistas de corazón, benvidos a casa, benvidos a casa. Esta é a vosa casa. E moita xente tamén que simplemente non ten unhas ideas tan claras, pero quere un futuro distinto para os seus fillos e, ollo, para os seus pais. A xente que quere un destino diferente para os seus pais e para os seus fillos e que veu aquí a escoitar, moitísimas gracias por estar aquí, por nos dar a oportunidade de explicar. Cando souben que viña... Bueno, estou un pouquiño nerviosa. Sí, estou. E xa me ten pasado, xa empezo a ver que é un síntoma. Estou un pouquiño nerviosa porque eu non me poño nerviosa nunca. Xa me pasou en Santiago. Eu penso que cando sinto que estou na casa me poño nerviosa. Podo ir a outros sitios así, pero aquí teño vos máis medo, non sei, porque unha sempre se sinte máis insegura coa xente da casa. A xente que non coñeces moito, bueno, pero cando estás así tes un pouquiño máis de nervios. Entón, se non estou así moi espabilada, pois non decides, non? Pois cando souben que viña para aquí, dixen, bueno, non vou falar da corrupción, porque todo Dios vai falar da corrupción, non vou falar eu, vou falar de outra cousa. E logo dixen, bueno, se veño para Ourense e non falo da corrupción, ao mellor hai quen pensa que lles teño medo. Non lles temos medo, eu non lles teño medo e vos non lles tedes medo. Vamos falar da corrupción, vamos falar da corrupción. E vou falar da corrupción, porque a corrupción non é somente un atentado contra o principio democrático e a vontade de todos. Eso é unha parte do asunto. A corrupción política é a outra cara da moneda da crise económica. E deso é do que vou falar agora. Vou falar de cal é a relación entre a corrupción política e a crise económica. Porque moitas veces parece que lle fan un planteamiento que a corrupción é unha cousa que somente ten que ver coa limpieza das institucións e coa democracia. Bueno, ten moito que ver coa democracia, claro, por suposto, pero ten moito que ver coa economía, e ten moito que ver coa crise económica, e ten moito que ver con a situación de saída dos nosos xóvenes, coa situación de amenaza ás pensións dos maiores, coa situación de peche sistemático de pequenas e medianas empresas, coa peche dos comercios. Ten moito que ver coa situación económica do noso país. É por iso que vou falar deso. A corrupción, eu tiña estudiado bastante sobre a corrupción, e a mairande parte dos autores que estudian a corrupción teóricamente, non, no plano teórico, son italianos, porque claro, eles deso tamén saben. Claro que eu penso que con esta canteira aquí en Ourense tamén van sair grandes analistas. Temos esperanza neso. Eles din que os italianos, xa nos anos 90, empezaron a facer unhas diferenciacións teóricas entre a corrupción. E falaban da corrupción e do clientelismo como cousas un pouquiño diferentes unhas de outras, e logo despois da mafia, non? E cando decían corrupción, decían, o que é corrupción? Bueno, corrupción é o uso instrumental, patrimonial das institucións. E cando ti chegas a un concello, cando ti chegas a unha consellería, e faz como se fora teu, non? Como se fora a túa casa, e dispós así. Eso é o uso patrimonial. Bueno, pois iso é unha característica teórica, non? Teórica e práctica, vos sabedes ben do que estou a falar, verdad? Teórica e práctica da corrupción. Tamén a corrupción ten que ver, moitas veces se di que todo o que están a roubar, non? Vale, eso é unha parte da corrupción. Dos efectos económicos da corrupción ten que ver con que a xente se leva a Panamá, non? Que decía entón, a Andorra, a Suiza, verdad? O que levan por aí do cacho que lle colle, non? Pero que hai outro problema coa corrupción, que
as cousas que non se fan e as cousas que si se fan polo motivo da corrupción. Quero dicir, cando ti en lugar de facer unha escola infantil decides que vas facer unha ponte ou decides que vas facer un xardín, non porque teña máis que ver con os intereses da xente, senón porque tes alguén que ten unha empresa ou creas unha empresa con o teu cuñado para darlle a adxudicación deso, eso non computa como cantidade de corrupción, pero ten un efecto económico que quedan uns servicios públicos en atender por causa da corrupción, porque o diñeiro que tiña que ser para as escolas infantiles, o diñeiro que tiña que ser para a sanidade pública, en lugar de ir para aí, vai para outra cousa que non facía falta, para un aeroporto, para calquera cousa que non facía falta con criterios de corrupción. E isto é que os italianos din que é o máis difícil de calcular en termos económicos, que decir, canto custa a corrupción polo que se deixa de facer que facía falta e o que se fai que non facía falta. E logo despois eles falan do clientelismo, non? Do clientelismo. E din que o clientelismo pois é deixar a xente sin dereitos e empezar a contarlle que os seus dereitos en realidad son dádivas, non regalos que lle fai o alcalde, que lle fai o presidente da Diputación, que lle fai o conselleiro de turno. Entón, o que fan é converten os dereitos en dádivas, en regalos. Ti non é que teñas dereito a que che arreglen o que tes diante da casa, o que pasa que ti, como és amigo meu e vas darme o voto, entón eu cho fago. Eso é o que os italianos din que é o clientelismo. Bueno, pois sabedes que o que din os italianos, o Mario Casciari e tal, que o clientelismo e a mafia son primas hermanas, e onde hai clientelismo, se non se fai nada, acaba vendo mafia, que é o que son unha mafia. E non que o diga eu, que son unha mafia, é que o din os xulgados. O PP valenciano está encausado por Asociación de Malhechores. Chámase Asociación de Malhechores. Cando a mafia colle as institucións, eso ten efectos profundos sobre a economía e a posibilidade de recuperación económica nunha situación de crise como a que estamos agora mesmo. Hai uns días, nun acto como este, onde había preguntas ao final, chegaron as tarxetas e unha compañeira fixo a lectura das preguntas que tiñamos e comenzou a ler unha delas e me dixo, bueno, esta é unha pregunta para Carolina faina un meniño de 6 anos. Eu dixen, bueno, un meniño de 6 anos, e nós levamos no programa unha proposta para os nenos para que non teñan deberes, porque sabemos que os pedagogos, xa as correntes pedagóxicas saben que os deberes para os nenos pequerrechiños non fan ningún ben, non fan nin que aprendan máis, e o que lle fan é estresar e poñernos nunha dinámica de estrés para que están como os maiores, non, continuamente estresados. E nós pensamos que, bueno, que é millor, non, optar por esa pedagogía máis respetuosa, con unha infancia máis feliz e que deixen os meniños en... Entón, cando veo a pregunta dun chaval dun meniño de 6 anos, pequerrechiño, eu dixen, bueno, vai preguntar polos deberes, non, que non quere facer os deberes, vai preguntarse, nos vamos a quitar os deberes. Pero non me preguntou eso. Preguntoume que íbamos facer para que non houbera paro. Eu pensei, pero que país é este que os pequerrechiños preguntan nos actos que vamos facer para que non haya paro? Que país é este? Entón non lle podía contestar, porque para contestarlle teño que contar un montón de cousas que ele non iba a entender, non? Pero vou vos contar a vos. O primeiro que vamos a facer contra o paro é sacar a mafia das institucións. O primeiro que vamos a facer para recuperar os recursos públicos é sacar aos mafiosos e poñelos nos banquillos dos tribunais, que é onde teñen que estar, ou polo menos na casa, se xa ten prescrito o delito. Eso polo menos. A Comisión Nacional do Mercado da Competencia, que non son de Podemos, que non son sospeitosos de ser dos nosos, din que a corrupción en España está a costar 48.000 millóns ao ano, que son 3 veces a cantidade dos recortes.
3 veces todo o que se ten recortado en sanidade e educación. Con 48.000 millóns ao ano, cal é a dimensión da inversión pública que nós podemos facer? E aínda que non seamos capaces de acabar con toda a corrupción en 2 anos, vale, con 24.000 millóns ao ano, cantas cousas non se poden facer pola escola pública gratuita de 0 a 6 anos? Canto non se pode facer polas escolas das urxencias nos hospitais? Canto non se pode facer pola xente que está na casa, é maior e necesita axuda e non hai fondos para a lei de dependencia? Canto non se pode facer acabando coa mitad da corrupción? Que máis vamos facer para crear empleo, para acabar co paro? Bueno, dixe, é que ides subir os impostos aos ricos. Non, non especialmente. O que vamos a facer é que paguen o que teñen que pagar. Non é que lles vayamos subir nada, é que acabaran os estatutos especiais que se negocian nos restaurantes, é que hai unha lei que din que teñen que pagar o 20%, e logo na práctica pagan o 6%, o 5%, o 4%, e todos nós que estamos aquí pagamos o 20%, o 25%, o 30%. E o que si vamos facer é baixarlle os impostos á xente que menos ten. Porque o que non pode ser é que vivamos nun país onde quen paga son a xente que menos ten ou a xente traballadora normal e os que máis teñen non pagan. As empresas do IBEX 35 pagan, en realidad, aínda que poñan os papeles outra cousa, pagan o 5 ou 6% de impostos. Eso non pode ser. Eso non pode ser. España é subcampeona mundial de economía sumerxida. Que é isto? O 20% do PIB en economía sumerxida. E tamén vos digo unha cousa, que eso tamén ten que ver coa igualdade. Porque aínda que non hai números para eso, eu fago unha aposta. Eu digoche que o 70% da xente que traballa na economía sumerxida son mulleres. Son mulleres que levan, que logo chegan aos 60 anos, aos 70 anos, non teñen nin dereito na pensión contributiva. Dígoche que son mulleres. Non teño os datos, pero estou segura. Que vamos facer para axudar a xente que non ten traballo? Pois vamos derogar a reforma laboral do 2010 e 2012. Vamos derogar a reforma laboral do PSOE e do PP. Porque esa é a única maneira de garantir, por un lado, o traballo con dereitos e, por outro lado, as pensións da xente maior. Agora mesmo, neste último ano, precisamente porque o PP, como había eleccións, fixe un paréntesis, non? Un paréntesis electoral dos recortes. Fixeron un paréntesis. É certo, eles din, creamos traballo, verdad? Neste último ano, porque non fixeron recortes, é que crearon traballo. E aínda así, a Seguridade Social ten os números en negativo. Non dá, co que se recauda non dá para pagar as pensións. Por qué? Porque é traballo basura. Porque é traballo basura. A única maneira de garantir as pensións é que o traballo non sea basura. Eso precisa unha modificación da normativa laboral. E que vamos facer tamén para crear emprego? Bueno, vamos facer unha inversión pública, unha gran expansión de inversión pública. Porque nunha situación como esta, en que o sector privado está colapsado, en que o sector privado non ten capacidade para funcionar como motor do arranque da economía, se están todos os pequenos comercios pechados, está a xente, e non é que estean pechados porque a reforma laboral fai que non están pechados porque non hai ninguén que lles contrate, están pechados, os comercios están pechados porque non hai ninguén que lle vai a comprar e non poden pagar o alquiler as futuras e tal. Non é que queran contratar a xente pero queren pagarlles menos, non é eso. É que non hai con que contratar a ninguén, porque non hai ninguén que teña cartos para irse a encargar nada a ninguén. Vamos crear emprego porque vamos impulsar unha cousa que é imprescindible dentro do punto de vista medioambiental, económico e social, que é a transición enerxética. É imposible seguir a traballar con esta situación de destrozo do medio ambiente, de falta de respeto, de falta de sostenibilidade e ainda por riba de corrupción, porque lle poñen un impuesto ao sol, non somente non apoian as enerxías renovables, e que ainda por riba lles poñen un impuesto para que non teña posibilidade de sair adiante. Eu o pequerrechiño de 6 anos xa sei que non vai a entender cando lle decimos todo isto. Pero hai unha cousa que penso que calquera pode entender. Eu estou segura de que todos que estamos aquí sentados e as que estamos aquí sentadas, aínda que vayamos para ali dentro, David, que non é que se pase moi ben ali dentro.
non vamos a deixar de traballar ningún día para que os meniños do noso país non nos pregunten por que vamos facer co paro, e que nos pregunten que vamos facer cos deberes. Eso é o que nós vamos facer, traballar e traballar e traballar para que ese 30%, esos 2.600.000 pequerrechiños que hai no país preocupados polo paro e non polos deberes, estean preocupados polo que teñen que estar preocupados. En eso está de seguros que non vamos deixar ningún día de aliento, aínda que cometamos erros, aínda que sea difícil, aínda que tardemos máis do que tiñamos ou do que queríamos tardar. Non vamos deixar un día en que non fagamos o esforzo para que os meniños do país non estean preocupados polo paro. Non pode ser un país de meniños preocupados polo paro. Eso non pode ser. Non queremos eses meniños así. Non queremos que estea o país así. E xa por ir rematando, que estou segura que levo máis de 7 minutos. O 20, hai 4 meses, abríronse as urnas e as cousas cambiaron en España de maneira irreversible. Irreversible. Isto vai tardar máis ou menos, pero isto é irreversible. Se eu penso que hai algo que todo o mundo ten claro, é que vamos tardar menos ou máis en chegar ao goberno, pero que todos os que estamos aquí vamos gobernar, eso está clarísimo. É irreversible. O cambio é irreversible. Eu dicía ya antes, de medio de broma, medio en serio, o cambio é irreversible, porque o 20 de decembro nos formateamos o sistema político español. E agora temos a oportunidade, o 26 de xuño, de darlle a reset. A reset. Vamos a reiniciar o sistema. Vamos a reiniciar o sistema e vamos a poñer as institucións a disposición da xente. Porque tamén vos digo unha cousa, que non nos deixedes solas ali dentro. Solos ali dentro. Bueno, entón ten máis experiencia, que leva aí máis de 2 anos. Eu digo vos que se nos quedamos solos ali, acabaremos perdidos. Nos necesitamos que vos esteades con nós todo o tempo, presionando, falando, estando na rúa, que non nos deixedes solas e solos ali dentro, que aquelo é unha máquina de comer a xente, e que se nos quedamos solos non vamos ser capaces. Necesitamos estar con vos e que non nos deixedes tosiños. Temos hoxe no país a xeración mellor preparada da historia de todos os tempos. Unha poboación cun nivel de formación homologable aos primeiros países do mundo. Innovación, formación, capacitación, témola. Temos unha ferramenta e unha estrategia colectiva. Como decía antes Antón, fomos capaces de poñernos de acordo despois de tanto tempo en desacordo, para tratar de meter nas institucións esa maioría social que sabemos que existe. E fixémolo. Temos a ferramenta para levar a xente dentro das institucións. E non somente eso. Temos, e isto sei no ben, contamos con apoio da sociedade civil, das asociacións e das agrupacións dos expertos, dos colexios profesionais, da xente da Axencia Tributaria, dos expertos dos economistas dos ministerios do Ministerio de Economía. Contamos ca xente da xudicatura. Contamos con os grandes expertos e as grandes cabezas do país que apoian este proxecto, que están detrás deste proxecto. Por tanto, estamos nunha situación onde sabemos o que hai que facer. Queremos facelo e podemos facelo. É unha oportunidade, un momento histórico de cambio no noso país. Ninguén esperaba, penso, que estivéramos agora 4 meses ou 6 meses despois das eleccións do 20D outra vez aquí. Non fomos nós os que quixemos que isto fora así. Pero bueno, o 26 de xuño saímos e vamos a gañar as eleccións ao Partido Popular, porque estamos en condicións, e vamos a sacar das institucións ao Partido Popular e as políticas do Partido Popular. Vamos meter nas institucións a maioría social que xa existe, porque queremos, porque sabemos e porque podemos.
Ai, Marea, moitas gracias. Bo día a todo o mundo, gracias por estar todas as que estades. Hai moita xente fora que non pode estar, que non se lle permite, que foi votada, e por iso quería empezar tendo un recordo para elas, non? Dende que empezou a campaña electoral, dende os xoves, temos máis de 200 personas en Galicia que tiveron que facer as maletas porque non teñen unha oportunidade aquí. E seguro que estarían aquí con nós se puderan, pero como están fora, non poden estar. Un recordo para elas e todo a Garimo. Eu, deixademe que vos conte antes de nada unha anécdota personal. Eu teño unha pequena que anda por aí, non sei onde está agora, pero anda por aí, que ten 2 anos e 4 meses. E, bueno, claro, paso varios días en Madrid a semana, pois depende da semana, 2, 3, 4. E entón, claro, normalmente cando marcho, cando me vou a traballar, hai días que traballo en Ourense e entón, pois, despídome dela e xa está, e nos vemos despois. E hai outros días que me despido e supoño que ela percibe que me vou para máis tempo, non? E unha das últimas veces que tiven que marchar, díxenlle, bueno, Maia, marcho, dame un biquiño. Ás veces dá un bico e ás veces non, porque non quere, evidentemente. E entón me dixo, pero marcha sin maleta, non? Si isto fai con alguén que se vai 2 ou 3 días, que non será de dramático, porque a mí se me partiu o corazón, que non será de dramático de toda esa xente que ten que deixar todo e marchar, non? É terrible. Cantas fillas e cantas netas de toda a xente que está dese aquí e cantas primas están fora, non? Cantas desas fillas de toda a provincia tiveron que marchar porque non teñen esa opción. O Partido Popular cánsase de facernos ver que é normal. Non é normal, non é o habitual, por máis que o teñamos metido no ADN porque temos xeracións de migración, non é normal e temos que loitar contra iso, non? Non se pode deixar nunca a ninguén atrás, porque ninguén marcha por vontade propia. Señor Rajoy, señor Feijóo, non imos arranxar nunca o problema demográfico desta provincia mercando votos a cambio de cheques bebé. Póñanse as pilas de verdade. Non teñen interés nesta provincia, por eso non lles importa. Póñanse as pilas. Estamos fartas de que nos merquen votos a cambio de cheques bebé, simulando que arranxan os problemas demográficos desta provincia e deste país. Como vedes, eu estou nervioso tamén. Quero darlle a benvida a Carolina, non só a Ourense, sino tamén aos nervios escénicos, ¿no? Que dis que ti non os tes habitualmente. Que están na casa. Claro. Bueno, o caso é que nesta provincia non todo o mundo emigra, non? E hai que dicilo ben claramente. Hai xente que emigra, moita, desgraciadamente, que é as fillas e as netas das clases traballadoras e das clases populares. Pero hai unha parte da cidadanía que non emigra, que son as familias do Partido Popular, porque teñen a unha axencia de colocación familiar como son as institucións que pagamos todas nós. E é unha vergonza. O caso é que si temos a provincia de Ourense como a temos, podemos falar do país ou do Estado, se o temos como a temos, pero no concreto na provincia de Ourense, e levamos 40 anos de goberno do Partido Popular nesta provincia, como é que non nos preguntamos todo o mundo que o facemos? Por que siguen insistindo, incluso fardando, de que son bons xestores? Onde está a boa xestión da que falan? Non? Con unha provincia tan rica como esta, con unha provincia onde temos, xa comentaban as compañeras, un patrimonio natural e un patrimonio cultural e un patrimonio humano tan rico como este, onde se desestruturou completamente o sector textil, o sector gandeiro, o sector agrario, os nosos recursos forestais. Onde está esa boa xestión? Non? Cando todas as semanas, todos os anos, pechan aulas en centros de ensino, incluso pechan colexios enteiros en centros de ensino, onde todos os anos pechan camas nos nosos hospitais ou nos desestructuran as áreas sanitarias ou incluso nos recortan, evidentemente, en profesionais sanitarios e en profesionais docentes.
é increíble que sigan dicindo que son vos xestores, non? A min, se temos que poñer nome a esa fantástica xestión que fai o Partido Popular, imoslle poñer nome, non? Entón empezamos pola Gürtel, Portaula, Púnica, Imelsa, Nos, Palmarena, ou Bankia, ou as preferentes, ou as tarxetas Black, ou ímonos a Galicia, se queredes, para non ter que estar falando de cousas fora, non? En Galicia, a Pokémon, Marcial Dorado, Conde Roa, Baltar, evidentemente, as imputacións por manipular os votos de xente impedida, por carretar xente, as acusacións de homicidio imprudente por non darlle os medicamentos que precisan as persoas enfermas, que tamén as temos aquí. Gobernan para eles e gobernan para o seu beneficio e para o beneficio das súas amizades e non para a xente. E o que non podemos seguir permitindo é que sigan insistindo con que son vos e boas xestoras. Nestes últimos anos, bueno, temos aquí unha representación fantástica que é un orgullo. É certo, comentaba Antón que fai tempo que Galicia foi pioneira neso que agora se chama e está tan de moda a confluencia, pero que ademais temos aquí a representación que é todo un orgullo de candidaturas municipalistas que están loitando en todo o país, é certo, en todo o Estado. Aquí en Galicia temos 3 concellos do cambio, non? Ferrol, Compostela e A Coruña, pero tamén hai que facerlle recoñecemento a toda esa xente, e se queredes falemos xa no caso concreto de Ourense, que están na oposición, pero que están facendo un traballo fantástico, e temos a compañeras de Ourense, pero temos por aquí a compañeras de Manzaneda, do Pereiro, de O Barco de Valdeorras, de Ribadavia, de Carballiño. Non quero esquecer a ninguén, pero es que hai un montón de Xinzo, hai un montón de xente facendo un traballo fantástico nas institucións e hai que recoñecelo. E ademais, é certo que levamos agora 6 meses de traballo inxente e tremendamente frustrante tamén, tremendamente frustrante, porque despois de 6 meses de traballo inxente, o que tivemos que facer é volver a votar porque houbo quen preferiu seguir coas políticas de sempre, seguir pactando coas políticas das dereitas, en vez de intentar unha nova proposta de cambio. Imos a seguir insistindo porque esa é a nosa forma de traballar, a que levamos moito tempo realizando en moitos sitios, a forma de traballar que facíamos, que levamos anos nos centros sociais, nos movementos sociais e políticos, debatindo, falando e escoitando a todo o mundo, non levando a alguén carretao a unha urna para que vote. Ou loitando por toda esa xente enganada das preferentes, por exemplo, ou toda a xente que quedou sin fogar. Alerxia. Isto debe ser do pouco que non é culpa do Partido Popular. Polo menos non temos indicios de momento, non? En todo caso, dicía que esta é a nosa forma de traballar, a forma de traballar colectiva e cooperativa. E a forma de traballar na que nunca, vou non dicir outra vez, perdoade, nunca ninguén se queda atrás, nunca ninguén se queda atrás. Esa é a nosa forma de traballar. Non? Porque se alguén se queda atrás, non paga pena. E hai que dicilo todo o alto que se poida. Non paga pena. Por iso están nerviosos, compañeiros e compañeiras. Están nerviosos non só falo de Rajoy e de Feijóo, sino das élites políticas e económicas do Estado. Están nerviosos porque saben que xa gañamos. Saben que xa gañamos. Porque saben que, bueno, tiñan ata o de agora un salvavidas laranxa que se chamaba Albert Rivera e que o salvou un pouco, pero agora non lles queda outra que deixar a fundir o seu yate de lujo, botarse ao mar e esperar a que a marea non os afogue. É a única saída que teñen agora mesmo. En Ourense, e remato, en Ourense xogámonos moito o 26 de xuño. Xogámonos moito en todas as partes do país, en todas as partes do Estado. En Ourense tamén, e como é a nosa circunscripción, imos a sair a gañar. Imos a sair a gañar porque, ademais,
Sabemos como facelo, dimos mostras xa no anterior, tanto nos procesos municipalistas como o 20 de decembro. Imos a sair, ademais, a recibir cos brazos abertos e a darlle a benvida a toda esa xente que agora non pode estar aquí e que non pode votar en Marea, pero que vai a votar dende fora, aínda que lle poñan trabas, aínda que non as deixe, que nos vai a apoiar e que nos vai a dar o voto. E imos, o día 26, imos a sair á rúa a dicirlles benvidas de novo a casa, aquí estades con nós. Gracias.